tan universal en tempos pasados, é a tarefa de chamarlles as cousas polo seu nome, non dourar a píldora, decir como somos, como nos chamamos e que queremos. Queremos o socialismo planetario no mundo, queremos a democracia radical, é dicir, que todos sexan, todos, a totalidade da xente sexa a que a través dos seus representantes goberne e teña o poder. As cousas son así. E se as cousas son así, e se nos aspiramos a ese benestar planetario en que todos os homens e todas as mulleres sexan ceibes, sexan libres, teñan unha riqueza común administrada entre todos e a cada un segundo as necesidades e cada un segundo as súas capacidades, se nos creemos isto, entón temos que empezar a pensar que onde estamos, que está acontecendo. E o que está acontecendo, moi simplemente, é que o mundo que coñecemos, os máis vellos dos que estamos aquí, nese mundo, existía unha Unión Soviética onde os dereitos dos traballadores eran a lei do Estado, onde a xustiza chamábase igualdade. Igualdade entre homes e mulleres, pero igualdade entre toda a poboación dos homes. Non había explotadores nin explotados. E iso, ademais, era unha potencia no mundo. Unha potencia, naturalmente, militar defensiva, pero tamén científica e económica e cultural. Iso veixo abaixo. E dixeron, señores, o comunismo fracasou. Non, o comunismo foi derrotado. Moitas veces foi derrotado antes, cando se sublevou na Grecia, na Roma clásica, Espartaco, e sacou os esclavos do Imperio Romano á luz e díxolle, sodes homes como os demais, foi colgado, foi crucificado e foi asesinado Espartaco. Sin embargo, Espartaco tiña razón, non podía haber esclavos, todos os homens e as mulleres son iguais e teñen os mesmos dereitos, porque todos comen, todos morren, todos nacen igual. Fracasou o comunismo, sí. Polo tanto, o que veu despois do fracaso da Unión Soviética e da queda do mundo de Berlín, que foi? O capitalismo pleno, o capitalismo salvaxe, o capitalismo sin freno, xa non hai Unión Soviética, xa non hai que engañar os traballadores con medidas suaves. Agora xa os podemos explotar como queramos. Agora va de ser carneiros. Agora si podemos, volvemos aos tempos anteriores a Espartaco. Volvemos á esclavitude. Estamos a punto de regresar outra vez ao esclavismo, señores e señoras. Eso que está ocurrindo. Un día a Xespre se lle ocorreu falar de toupeiras, de toupos, como se, non sei como se di por aquí, ese animaliño que fai buratos por debaixo da terra. A toupeira. A toupeira sabemos que está debaixo da terra e estamos esperando por ela para matala. Pero a toupeira vai esforacando, esforacando e aparece cando menos espera, e no sitio onde menos espera. Por eso, os seres humanos, cando están sendo perseguidos máximamente e explotados os máis polos menos, fan como a toupeira, están caladiños, están debaixo da terra, parece que non se moven, pero de repente, fuciño arriba e aí está a toupeira. Aí está a toupeira que non foi conseguida aniquilar, nin envenenar, nin darlle cosacho na cabeza o seu perseguidor. Está desvendo a toupeira no movimento Democracia Xa. Como se chama? Democracia Real Xa. Aí están os rapaces na rúa. Ese a toupeira que parecía que desaparecera, xa está ensinando outra vez o fuciño. E esta vez está ensinando o fuciño de xeito ameazante. Está lle pondo medo a todos esos partidos que describiron moi ben os que falaron antes que a mí, a ese PSOE, que é o partido da corrupción. Deseamos que o PSOE era o partido
dos traballadores, Partido Socialista Obrero Español. Que grande mentira, é o partido dos corruptos, é o partido dos grandes corruptos, como Felipe González. Como Felipe González, que ademais quixo e intentou enganar a todo o Estado español. Alguns siguen enganados, non sei se pretenden seguir sendo eternamente enganados ou non. Ben, cal é a situación no Estado español? A situación no Estado español é que nós pertenecemos ao mundo, o mundo está nun estado de explotación planetaria máxima. O capitalismo nunca foi tan libre, a burguesía nunca foi tan libre, nin tiño as túas mans tan soltas para exprimirlle o fígado e o corpo a clase obreira como está hoxe. En España temos a monarquía parlamentaria que Franco deixou constituída a súa morte. Aquí non existiu unha ruptura democrática despois da dictadura, aquí o pobo non ocupou o poder, aquí non ocupou os concellos, o pobo nin ocupou as institucións públicas, nin os ministerios, nin... non. Aquí colocou Franco un rei. Votaron vostedes por ese rei alguna vez? Non. Polo tanto, isto é unha democracia? Non. Estamos nunha situación en que o déficit democrático, que din algúns, chega a cotas increíbles. Estamos nunha situación de dictadura velada tan clara que hai que ter, hai que tapar os ollos cas mans para non o ver. É dicir, por que esta reunión non vai sair mañá no Faro de Vigo? Unha pequena crónica. Por que non está aí a televisión pública que pagamos todos? Ora ben, se hai un acto religioso, unha procesión, eu todo o meu respeto para a religión, eu non me meto para nada con ela, nin quero ofender a ninguén. Ora ben, por que a procesión do Cristo da Vitoria pode ter a cobertura que ten, é unha manifestación obreira de tantas persoas, non? Sistema democrático. E non é un sistema democrático porque, en principio, un sistema democrático ou é republicano ou non é democrático. Eso como principio. E despois, o sistema electoral é un sistema fraudulento, ríxese pola lei de Ohm, que é profundamente antidemocrático. E ademais de todo iso, os elexidos no Parlamento español e nos parlamentos estes pequenos que temos nas nacionalidades, que temos en Galicia, tampouco teñen un funcionamento democrático, posto que non hai libertade de palabra no Parlamento, senón que se rixe por regulamentos de grupo parlamentario, de portavoces. De maneira que ti podes votar por min nas eleccións e eu estar calado como un peto no Parlamento español ou no Parlamento galego, e ti que votaxes por min non oís nunca unha palabra miña, e nunca direi, e non importa nada, estou a gañar os cartos e a ler un periódico. E iso é o que está ocorrendo nestes momentos. En canto a nosa autonomía, Galicia é unha nación que ten dereito á súa autodeterminación como todas as nacións do mundo, tanto como os lituanos e como os serbios, como calquer outro, como os irlandeses. Esta autonomía que nos concederon é absolutamente insuficiente. É dicir, un exemplo: para que queremos unha autonomía que non ten en realidade capacidade de tomar medidas de goberno auténticas? Vexamos, imaginen por un momento que a FPG, o noso partido, gaña as eleccións autonómicas e polo tanto decide poñer o seu programa en marcha, e entón decide nacionalizar a banca. Diría ya, pero non está nas competencias da banca. Ou decide crear un sistema de ensino diferente ao sistema do ensino español. Diránlle, non podes, tes que isto solo podes... É dicir, que é o que pode facer a autonomía? Simplemente regulamentos que adapten a Galicia as leis xerais do Estado español. Polo tanto, isto é unha farsa. Unha farsa en que se nos quere facer ver que temos un goberno propio, e é mentira. Chegamos aos concellos, por fin chegamos aos concellos. Os concellos de Galicia
Eu entro por aquí, veño de Vigo, paso aí a chumba e onde estou? Estou en Chapela, non? Na parroquia de Chapela. A parroquia de Chapela non existe. Non existe no papel, non existe na lei. Porque a parroquia de Chapela non é unha entidade administrativa con representantes elixidos popularmente.